Bueno, rapazada, por mirade que cousa guapa trouxemos hoxe. Bueno, guapa non sei se é a mellor descripción, pero... Sí. Non só está... A ver, está mal que o dixeu. Sí, non sei o que vas dicir. Que a belleza non só está no exterior. Algo tenemos que ter os feos para enjadar. Para compensar no interior, ¿no? Bueno, pois estamos nun novo episodio de Xacho Dixen, esta vez con Leti da Taberna, que hoxe vai actuar aquí en Tui, sí. Pero vos non vides ver isto, entonces fala de outras actuacións que teñas, porque de feito, mira, vouche contar unha cousa e é parte da exclusiva deste vídeo. Sí. Posiblemente non se emita hasta o 28 de diciembre. Vale, pois entón non sei que vou ter a partir do 28 de decembro, ahora así de memoria. Sei que o 26 de decembro, o sea, xa tería que ter sido o segundo show do espectáculo novo. Donde? En Ares, que eso xa pasou, o sea, se está descoitando isto xa foi. Si se emite, é que temos aí unha dúda, porque temos que ter, o que che vou contar agora listo, para poder emitilo o día 28. Si eso non está, igual o emito antes. Entonces, pero o día 28 mellor pensan que é todo unha atrapallada o que contamos. Eso tamén é un pouco lo juego. Vale, non sei o que vou ter a partir do 28, pero irei publicando nas redes sociais, que estén atentos. Ata marzo, abril vai haber bolo, seguro. Pois, pero si o 26... É o primeiro espectáculo do novo. O segundo, en Ares. O primeiro onde é? O primeiro foi na illa, xa foi. Aí xa foi. Xa está estreado. Vale. Xa parimos, xa dimos a luz ao espectáculo. Naceu un neno moi bonitiño, veu moi sano, con moitos éxitos, naceu moi ben apadriñado. Tiñas ali hai xente conocida do mundo da comedia. Había algún por ali ou non? Na illa viven por lo menos Carlos Blanco e... Sí, non estaban porque había bolos, pero fomos facendo un seguimento telefónico. Como se chama? Que agora me de acordar. Bueno, Luis Taera. Fomos facendo un seguimento telefónico, pero non puideron estar, ainda que me consta que quixeron estar, pero non se pode. Pois eu tampouco cadrou, sinto. O dito, por que o 28 e por que quero facer esa estrea contigo? Porque se todo sale ben, sí. Vamos facer un noticieiro que se chama As Dúas en Punto. Vale. E é de unhas veciñas túas. As Marías. Entonces, queríamos estrenar unha parte máis, porque o Xacho Dixen pretende ser un programa no que haxa unha entrevista, charla, coloquio neste furancho, sí. E no que haxa un noticieiro con fecha, o sea, con noticias un pouco atemporais, porque o mellor facemos unha ao mes ou así. E quería, o mellor, xa empezar co ano, pero estando ti, sendo elas dali e tal, bueno, pois, como é o meu cumple, pois, o día 28. Pois perfecto. Parabéns, xa quedas felicitado, non trouxen agasallo, pero podes tirar das orellas. Bueno, pois, un pouco xa de introducción, bueno, a ver, eu a ti conocémonos na cárcel. Conocémonos na cárcel, sí. Conocémonos na cárcel. Non nos sabíamos. O tema é que non nos sabíamos, é certo. O tema é que ela nin era influencer, nin quería. No, se subía contido xa na cárcel, Sí? Sí, sí. Bueno, ao mellor os 2 primeiros anos, no, despois no parón COVID, a partir de aí, sí. Claro, pero me refiero... Ai, non, ao principio non que va non subir. Eu xa era influencer? É certo. Ti agora pasastes así... Eu non sei, eu vou fluindo Da igual. Non importa, eso non é importante. A ver, eu non me fixen comunicador para ser influencer. Eu quería ser comunicador, nada máis. Buenas. Estamos como queremos. Isto é un servicio extraordinario. Isto non se ve en los mejores platós. Isto non teñen así en calquera lado. Bueno, a ver, falta... Que atención, Gracias, moitas gracias. Moitas gracias, servicio de producción. Pa que vexas, que aquí pobres, pero... Estamos como queremos, aquí o que non... Ves, a verte, fíjate que bote. Isto como quero. Os vasos, os copas de sargadelos e todo. Bueno, unha maravilla, é unha cosa loca. Vamos a echar un pouco de azúcar, que de algo hai que morir. Pois, o dito... que nos conocimos en la cárcel. Telefónicamente. Tivemos unha cita telefónica antes dunha cita presencial. Más de una. Imos contar como ou non? Sí, se ti estabas presa a min, que me importa. Eu seguro que non estaba preso. Xa contei nalgún podcast que eu xestionaba as cafeterías do centro penitenciario, entón... tiña que vaciar o colector de vidro de vez en cando. Claro, e como non facía institucións penitenciarias, pois tiña que facelo eu. E chamaba a Sogama, e había unha persoa moi amable que me xestionaba o reciclaxe. Pois non debía ser eu, porque eu traballo para co vidrio.
Pero bueno. Ah, bueno, era en Ecovidrio, non era Sogama. Bueno, perdón, aquí metendo publicidade, isto pode ser... Aquí non se corta nada. Pois eso, nos conocimos en la cárcel. Sí, señor. Sí, sí, non foi vis a vis, foi locutorio telefónico, pero sí. Pero, que nos iba a decir a nós? Que nos íbamos a llevar coñecendo en estas circunstancias. Bueno, nas E me alegro un circunstancias montón de que xente, pois, bueno, con esas características e ese ímpetu saliran a flote na pandemia. Sí. A min a pandemia non me valeu para nada nese aspecto. Xa. A mí sí, o que pasa é que sempre digo mismo cando me din nas conversas, nas entrevistas, eso de como confixeche ou como foi, que realmente é a xente a que te Estabas fai. aburrida. Sí, no, Estabas te digo, aburridos. despois é a xente a que te fai, o sea, por algún motivo, pois gustei a xente, caínlle ben ou sinteuse identificada co que decía e foi a A mí xente. falábame dunha chavala de pelo riso graciosa. Vos vou mirar a ver quen é. E home, de pelo riso, Berrona, tamén, berraba a Dios. Dixeron, aí hai unha que berra a Dios, debe ser esa. De feito, estuve pensando, en vez de facer a grabación aquí, facela no coche, porque eu creo que é onde tes ti máis explosión, máis eso, as story times. Sí. Que me encanta ese story time. Sí, ahora xa fai tempo que non o fago, pero sí, introducía sempre certo de story time, no coche sempre fluen moito máis as ideas, porque aparte eu antes facía moito traxecto cando ia a Melide, e ti tamén o sabes, por traballo, pois era todos os días ao mellor unha hora de coche, claro, unha hora de coche é un miño ritmo que me traballa a cabeza, pois vas aí... Eu fago 100.000 kilómetros ao ano. Vas aí tucutú, e ao final pois mandabas unha nota de audio, en canto podías parar o coche grababas por Parabas impulso. a propósito, di la verdad, freno de mano, que idea tengo, Dios mío. Teño feito, a mí a veces que sí, hai veces que no autovía non me podes parar, jolín, entón, pois, nota de audio, cando podes grábala. E acabou pasando a ser un recurso, ora non todas as ideas salen do coche, xa me acostumbrei a facelo no coche. Que, bueno, hai moitos que toda a súa bio é no coche. Hai unha chica que fai caras e canta e está moi graciosa. Hai outro que se emborrea todo de chocolate e digo, que asco no coche, como ten que estar ese coche, Dios mío. Como debe estar ese coche, Dios mío. Hai unha chica que berra moito, máis que a min incluso, que está sempre como moi enfadada, que o fai en español, pero lo mismo non sei o nome e tamén o subo así. Conozco. Hai varias que teñen un pouco ese estilo. Hai unha que ten unha discapacidade, que tamén mezcla eso. Hai outra como que fai rimas. E tamén así, bueno, de todo, mete tema sexual e mete tema tal, e hai esa que creo que foi pois a raíz de sacar o carné ou non sei que, e que claro, que fai as súas queixas de como conducirmos, eu empecé me queixando de como conducía a xente, entón ao final acabei comentando calquer tipo de, porque claro, vas no coche, vas coitando a radio, o primeiro vídeo que se me viralizou así no coche foi o da vacina, que fixera un vídeo porque estive escoitando na radio que había xente que non se quería vacinar porque lles podía dar un trombo, entón eu fixera un vídeo algo así como, pois ben que te papas 1 kilo de touciño, 2 botellas de viño, 4 botellas de aguardiente, e fixeno así en quente porque era como contestando ya a persoa da radio, e aparte é un sitio moi cómodo para gravar, tes moi boa iluminación, tes un bon soporte, tes unha boa acústica, non molestas a ninguén, e así quedou. Pois estuve a punto, o que pasa que tampouco quería quitarlle o nicho a Gabri, que está aí con... Como se chaman? Mira que os conozco ben, como se chaman os coches estes da Luguer? Gabri fai Movify. Sí, con Movify, claro. Un saludiño aos de Movify, que son amiguetes. Ahora mesmo non me salía o nombre. E, bueno, tampouco quería un pouco pisar eso, non? Pero... E aparte, pois, gastamos os cartos aquí, que carallo. No, e temos un sitio moi chulo, claro que sí, no, está Falta o logo aquí. E faltaría tamén que Rei Centolo me dera algo para darche a ti. Eu aquí non podo estar, porque senón a mi Rei Centolo tamén que pagar onde se ve un influencer que non cobra. No, pero... E nada, eso, que bueno, nos apetecía un pouco que estuveras aquí. Neste momento histórico, aínda a caravana non roda, que é un estudio móvil que non se move, pero bueno, rodará, algún día rodará. E bueno, os que ides pasando por aquí abusamos da confianza e nos gusta un pouco, pois eso, non? De coñecervos de feito o falaba
con varias personas xa, de que nos vemos en mil historias. Sí. Nos saludamos, ao mellor votamos todo o día xuntos como no Ponte Farruca ou en outras movidas. Ferro, sí. E ao final nunca temos este momento de intimidade. Sí, é certo. E a min hai moita xente coa que me gustaría ter. E hai xente ao mellor que tamén che sobra, porque hai moita xente que ao mellor Cierto, pero me refiero, sabes, a típica pregunta de con quen te irías a tomar unhas cervezas. Ah, sí, sí. Pois eu aproveito isto para eso. Gracias. O sea, xente que te apetece sin presa, Sí. porque aquí, bueno, poñemos o reloj para Instagram, Sí. que ao minuto 20 cortaremos Instagram e marcharemos por YouTube. Pero ainda Vai nos ser quedan un coito 10 sin minutos. interruptos, un Sí, directo no, sin interruptos. non cortamos siquiera, nós continuamos, simplemente nos despedimos do Instagram. Somos como os que manejan tele e radio, Galicia por diante, que se van dunha plataforma para outra, convergen nas dúas. Veño de estar aí. Non estás moi actualizado, veño de estar 4 meses traballando unha bola esta. Sí, sei. Na hora xa non se fai simultáneo teleradio, xa fai tempo, pero pois non sei. Facías eso. Non sei porque a miña radio de base é o Galicia por diante. Fágolle un roubo, o sea, o Galicia por diante, a galega. Sí. Fágolle un roubo para escoitar hasta as 9:30, para escoitar en Rock FM, pois El Pirata e su banda, El Pirata e su banda, el Franco Tira Rock. É que a mí tocoume traballar en centros de traballo onde estaba soando Rock FM de fondo, entón máis ou menos a programación, xa sabía en que hora viña cada... Claro, entonces eu estou deseando, cando acaba eso, para a Radio Galega. Mais ou menos coincide cando realmente empeza o Gardiante por diante. Ten unha voz moi seductora, engancha. Algún día a ver se o pillamos pa aquí, pero me parece que vamos ter que inósala. El acá non creo que veñe. E bueno, un pouco eso, a miña sintonía habitual é esa. Que pasa? Eu non provei de mil maneiras. Son capaz de mirar unha serie traballando no ordenador. Pero como que me dá igual, sabes? O sea, de repente paro, miro, tal, teño 3 pantallas e na pequena teño aí a serie. Pero a radio non. Porque a radio me exige estar escoitando. Non oíla de fondo, sabes? Sí que podes facer escoitar a radio, pero a min as cousas que me gustan, porque hai moita xente que di, no, é o radio que falan, non. Pois pues, como é a radio na que non falan, se a radio toda medio musical, no, todo bueno, musical. Xa te entendo, entonces, tertulia, a min tertulia tampouco, que sea moita tertulia cansa, pero algo lixeiro como... Para ti, entonces, a bola extra facémola ou faise perfecta, ¿no? Espectacular. Pero xa chigo, como agora conduzco menos, escoito menos. Xa. Bueno, pero tes a galega.gal, que eu non quero vir aquí promocionar pero os medios públicos, pero... que che digo, que se estou no ordenador... Se estou no ordenador, non... A min, eu normalmente escribo, guionizo e traballo, sempre con podcast e con radio de fondo nos auriculares, sempre. Eu non sei, a ver... Axúdame a concentrarme máis noutras cousas, pero bueno, tamén porque o traballo a miña Eu sempre digo que o meu maior base de datos era a Radio Galega. A miña maior, por eu me enteraba de mil movidas e o aproveitaba como base de datos. Pero é o que che digo, terei no que retomar, porque podcast sí teño escoitado algún, pero debe ser que como que non lle dou tanta importancia. Eu creo que non fago viaxes en coche, no que non vaya con un podcast de conversacional. Aparte, como por traballo fago tramos de hora e media, 2 horas normalmente, pois xa me dá para escoitar unha conversa e sempre me acompaña moito. Resulta moi interesante a radio, no coche son... E xa chigo, está sempre a... Eu xa pediría unha radio que non tuvera máis emisoras. Se me sale máis barata, dame unha radio solo coa jalleja. Bueno, pois moi contento de que estés aquí, evidentemente. Gracias, do que vexo que, bueno, que da túa evolución de eso, de nacer nas redes, de non só o que viñamos falando no coche, non só da evolución das redes, sino que, e aparte que puderas facer algunha colaboración na radio, na tele ou tal, que maravilla, e parabéns, sino que a hora de, casi, o vamos a poñer no frívolo, casi de monetizalo facendo espectáculo, porque non son tantos os que están conseguindo. Entonces me alegro, de feito hai moitas tentativas de xente que o intentou, incluso así con grupillos e facer como unha xira e tal,
e non están conseguindo o que eu creo que sí que estás conseguindo ti. Entonces, cal é a chave Home, maestra? Non a sei, non a teño. Oxalá que, ao final, eu creo que pasa o mesmo na rede, que é o público que te escolle. Creo que o ideal é disfrutalo e non ter moita pretensión. Primeiro, porque non vas levar moito batacazo. Xa. E segundo, traballar e bourar, porque, claro, moita xente pensa, non... Fixeste traballar, É bourar. Bougar, que é bougar? Bourar é como bourar, petar, insistir, o sea... Claro, dice moito na miña zona, decías do jorobe ou de aquí de Rías Baixas, non decides Mira, eso. que eu ando... me gusta enriquecer o meu idioma. Sí. Con Madia Leva, con Nai, a mí me encanta Nai. Eu perdín miña mai, o sea, quero dicir... Claro, a mí me encanta... Miña nai é de zona onde se di miña mai, e eu xa estou dicindo miña nai. Pero bueno, bourar, sí que se di moito tamén na miña zona, é como eso, bourar, pois insistir e que moita xente tamén pensa que como fago rede, que por eso veo o monólogo, pero que realmente non veo unha cousa da outra, que son cousas independentes. Eu xa facía algún bar, algún restaurante, por xente que conocía eu facendo así algún boliño. Sí que é certo que ahora teño moi bon escaparate para vender, jolín, as datas, pero basicamente é escribir texto, que che fagan, que che fagan probas, e vas ter moitos nons, e vas ter algún sí. Que bueno, ainda viñamos falando, tú ven o non do Rei da Comedia e tú lo petaches. Bueno, colleron, sí, a primeira non me colleron a segunda, o sea que, quer dicir, hubo como unha repesca previo, sí. Non sabía, a mí xa me descartaron. Bueno, non sei se era para o mismo programa, non quero meter la pata, pero como que xa fora algún casting máis da tele, tampouco me colleron. Quero dicir que a veces... Hai que seguir intentando. Pero é que eu creo que o resumen é ese, que a xente di que non, moita xente quere insistir e non virte abaixo, e sobre todo, creo que a xente ten que ter moita constancia. Eu antes de dedicarme a isto traballaba toda a semana, pedía de horas, eu sigo traballando toda a semana e no, levo desde 2011, porque refírome que salía dun traballo de partido de luns a venres, e o fin de semana iba a facer bolos e logo pedindo horas, quero dicir, que non de repente empecé a dedicarme a isto en exclusiva. É que, a ver, un pouco tamén isto pretende ser un pouco educativo. Non sei cantos rapaces o veredes, pero aí queda. Ser influencer é moi bonito, pero hai que chegar. E cantos chegan? Eu non me quero considerar influencer. Eu tampouco, eu escapo deso, pretendo ser máis comunicador. Sí. Pero me refiero que desde fora somos influencers. E como se chega aí? Pode ser que des un chispazo, pero mantenerse é complicado. E ti pensas, se eu me quedara solo cos números, eu empecé no 2011, vexo xente como a vos que pasades como foguetes e me tendría que quedar... Entendes? Eu que creo que hai que buscar un nicho moi definido. Quero dicir, eu creo que hai xente que intenta tamén tocar todos os paus sin ter claro o que quere facer. E ao final eso para min é un error. Tens que coller un nicho moi definido que non faga ninguén e intentar chegarlle a xente por distinguir, por diferenciarte de algún xeito. E logo ter paciencia. Inicialmente, o sea, realmente, primeiro, que as redes sociais non pagan, a min empezaron a pagar agora e o que pagan é nada, comparado con todas as horas que tes que meter. Porque claro, a mí que me importa que me empezaran a pagar agora X euros por un vídeo, se levo 5 anos subindo vídeos, non, en Meta, pero da igual, se levo 5 anos subindo vídeos, desde 2020 inicialmente subía 3 vídeos diarios, que era unha locura, o sea, eso non é normal, ese ritmo, que aparte era unha presión que me a mí misma. É a ilusión del primer día. 3 vídeos ao día, despois un vídeo diario, despois 3 vídeos a semana durante 5 anos, e que se che viralizaba un ao mes ou un cada, e o resto, pois nada, e seguir, e o tema é eso, eu creo que a xente ve que non funciona e no, pero o tema é unha que se ten que gustar, non o tens que facer por ser conocido, por ter pasta ou tal. É que eu creo que é un error, porque te vas frustrar, a xente vai non notar, o que máis, e logo a xente xa che vai dicindo o que lle gusta ou que non, o sea, que eso xa se vai vendo. Para mí as redes sociais son moi vamos a despedir o Instagram. Mira, falando de redes sociais, imos despedir Instagram, que é moi democrática, unha rede que me deu moitas alegrías. Se queredes ver máis, tedes que pasarvos ao YouTube, porque no Instagram se acaba o vídeo. Nós vamos a continuar, si che place. A min place, o tempo que teñamos. Si che place, vamos a continuar, pero o vídeo completo estará no YouTube. Esta é a parte de Instagram, así que, si queredes, pasade po YouTube. Un placer. O placer é meu, gracias por estar aí. Bueno, pois nada, ahora estamos no YouTube, ahora xa non fai falta tempo.
Sí. E... Bueno, fai falta relativamente. Bueno, No, pero o para tempo é min, para ti, para o tempo é para ti. para o Se tempo que queres nos saber vexe. que hora é, son No, as imos ben, 4:30. imos ben. Entonces, o que che digo, non? Que non tes que miralo polos números. Eu, evidentemente, No, sobre sinto todo para envidia. que a xente non o pase mal, porque... Claro. Pero me No. refiero que eu sinto envidia de xente, imagínate, jolín, Champi, Oveja Negra, colegas, que non podo sentir envidia mala, porque son colegas, Sí, tú sí. e outra xente que de repente... Mira, con Champi foi a primeira persona que traballei no Malicia Noticias e traballamos ali no 2020, ningún dos dous tiñamos as redes como temos agora. Xa. Mira a volta que dá o tema. Pero me refiero a eso, que podría sentirme mal e tomar todo por saco, non? Xa. Pero non, porque a mí me gusta facelo. É que E eu acabo de gastar moita parte en isto Sí. porque quero abrir novas portas e porque quero seguir facendo o que me gusta e como podo, entendes? Porque Sí. realmente nós cobramos por facer cousas. Sí, non vamos gratis aos sitios, nós cobramos por facer cousas. E todo o que cobramos por facer cousas está aquí. Porque isto non se fai gratis, nin un micrófono, nin isto, nin aquelo. Entonces, se nos contratades, axudades a que seguimos medrando. Correcto. Porque eu, gracias a Dios, non necesito isto para vivir. Ojalá pudera vivir desto. Non diría que non. Pero non o necesito. Entonces eu vivo outra cousa e para min isto é un hobby. Que pasa? Que tamén non quero que ese hobby me arruine. Claro, no, Entendes? xa... Eu creo, pero E como quero medrar, porque creo nós, que- por exemplo, desde que cobramos, empezamos a ter todos os traxes, porque eu antes tiña un traxe, e fixero eu. E agora todos os traxes que temos, mogollón de movidas, a propia caravana, equipos, entonces todo eso nós necesitamos cobrar diñeiro, e ao fin e ao cabo nós creo que humildemente facemos un traballo de difusión que é necesario. E o que decías ti de diversificar, é que nós somos un medio de comunicación. No, Eu realmente non estou... No, pero me refiero da xente no nova, meu era unha caso. mensaxe que quería mandar a Sí, xente sí, máis sí, nova, sí. da mesma maneira que tamén lles diría que moitas veces obsesionámonos con hai dúas maneiras tamén de crear contido. Por exemplo, polo que estás contando, vos o que facedes é reinvertir os beneficios en que siga medrando o proxecto. claro. A min parece unha postura intelixente. Hai xente que primeiro se compra un equipo da hostia e despois plantea como crear contido, e o mellor contido non lle funciona, para min é un erro. Claro. Eu empecé creando contido, que sei que o faga eu non quero dicir que sea o correcto, pero estive en 2 anos con un móvil chino de 100 e pico euros e conseguí 30.000 seguidores con un móvil chino de 20 e pico euros. Quero dicir, agora sí, paseime a un móvil máis caro, porque ao final, jolín, tes unha exigencia profesional e queres ter unha calidad tamén por un respecto a xente que te contrata, ¿no? Pero non podo que son celíaca. Pero jolín, Avisaras, non pasa Se nada. buscaba. Non pasa nada. Pero eso, que creo que de outra maneira tamén, ao mellor estás apostando moito por un proxecto, moita ilusión, pero estás metendo xa a economía que non sabes como che vai vir de volta. Entón eu son de confiar en que a medida que vai medrando o proxecto, pois ir medrando con Sí, a ver, nós... senón tamén é moi frustrante. Evidentemente, nós invertimos moitas horas, Claro. que non nas paja nin gian, Claro, é que ese é o tema. e Que a xente tampouco queremos, o sea, si pudéramos vivir desto xa estaba, pero como vemos que a medio plazo non é posible, entonces non nos importa porque o facemos por gusto. Sí. Pero si queremos non ter que pajalo o gasoi, Sí. se o coche sabería ter cartos para arreglalo, Que tampouco se é un tanto teléfono... pedir, sí, eu entendo. No, Sí, é sí, simplemente sí. Sí. continuar é o que lle dixo a alcaldes, a empresas e tal, que nós necesitamos ese feedback para poder continuar. Non para decir, no, que tengo suelto aquí la Virgen. É que bueno, O claro. Turbegal ten a súa propia cuenta, eu aí non toco para nada, Xa. entendes? Sí. Entonces ahora no Black Friday, que é outro tema que quería. Porque claro, aquí estamos enredados. Entonces, ahora no Black Friday metemos aí moita, pero bueno, cousas. A ver, en que che enganchou a ti o Black Friday? Eu son cousas que xa levaba mirando moito A mí tempo. nada porque non son consumista. Bueno, pero algo comprarías? No, ¿No? a verdade. Non. Eu comprei moitas cousas Non, a verdade do que día a non. día. Porque Sí. claro, de repente, poñen Black Friday, está máis barata, xa iba a comprar, compra igual. Perdón, pero este inciso creo que Turbegal peca de inocente ahora mismo neste caso. Sí, no. Porque eu non quero vir aquí falar mal do Black Friday porque son a imaxe do comercio de Melide que debedes mercar todos no comercio local e fixen un anuncio moi importante para o comercio local de Melide. Dito isto,
e o Black Friday eu creo que está ben para A sacar ver, cousas de eu stock. manejo os precios das cousas que me interesan, manejo os Tens que precios. anotalas antes Sei, claro. e despois, sí? Sí. Pois entón tens que hai unha discrepancia aí con Oliva sin H, tens que ir falar con ela, No, porque Oliva fixo un estudio de mercado de algún produto que lle interesaba e dixo que lle baixaran 100 euros a semana anterior, o sea que lle subiran e que logo lle volveron a baixar. No, entón. mira, a compra máis Eu creo potente. que Black acabamos todos despois de noviembre, pero non. Eu quería comprar unha cousa e non a acabei comprando. Comprareina si fan algunha promo para Navidad e tal. Explícoche por qué. Eu collín un dron o ano pasado Pa Dios. e dixen a miña filla, si non me gusta quedes con el. E non me gustou. A túa filla que non lle guste. No, pajou, íbamos a coller dous. Vale. Simplemente que dixe, mira, collemos un, Vale. si non cumple as miñas expectativas, es el tuyo. Vale. E yo non compro ninguno. Vale. E o estou usando. Que pasa? Que non cumplía as miñas expectativas. Entonces, o tema era, cando salera a versión 2, ver as milloras, se interesaba coller a 2, que non iba a ter Black Friday porque o estrenaron 2 ou 3 días antes, é imposible que saques unha cousa ao mercado e os 2 días lle poñas Black Friday. No, xa, claro. Entonces, que pasa? Que o cambio foi tan bo que non quixen comprar o anterior que sí tiña Black Friday e que nós o compramos en 250, creo, e agora estaba o básico en 169. Pois entón sí que iso como unha rebaixa. Claro. Igualmente a xente que este escoitando isto, Black Friday xa leva un mes de caducidade. Sí, casi non se admiten nin devolucións. Acaba Para lunes. daquela nin se admiten devolucións. Acaba lunes, mañá. Acaba mañá. E esa cousa non a comprei. Por qué? Porque o modelo novo ten tantas melloras ¿Sí? que tal. Entonces, se durante o ano hai algún baixada, comprareino. Se non, esperarei o Black Friday do ano que ven. Cando salga o 3, comprarei o 2. Bueno, claro, que eso que adoitamos. Entonces, o que sí comprei era, non sei se manejas, se te interesa, pero eu creo que é moi interesante e sobre todo neste ambiente. É unha estación de energía. É como unha batería externa, pero tipo maleta que pasa 20 kilos. Sí. Hainas de diferentes potencias, eu estaba mirando a de 300, por dicirche un exemplo, pero tío, mellor tes outra logística, a mí non fai falta tanta energía para nada. No, pero para aquí que non se me desgasta a miña, claro, eu si quero transmitir aquí coa estación de energía transmito. Claro, eu isto con un battery bank. No, pero eso é, por exemplo, nós temos unha autocaravana, está tendo problemas de corriente. Entonces, en vez de arreglar a autocaravana e poño estación de energía, isto é solucionado. Claro, entendo. Co apagón, por si algunha vez na historia hai un apagón, terías corriente, é como un generador, pero non genera corriente. Se ti tes un generador na casa... Eu que teñamos son moitas cousas na casa con placas solares, incluso unha radio cargadora dinamo con placa solar, que poderías afar este equipo se pode cargar no coche, se pode cargar coa corriente e se pode cargar coa placa solar. Entonces é o que pretendo, que esta caravana sea autónoma. E a levaba mirando moito tempo. Eu miraba un que valía 300 euros. De repente dixen, bueno, vamos co da caravana e tal, vamos a comprar de 600, que estaba en 700, baixou no Black Friday a 500. Claro, pero de repente hubo unha marca que eu non valoraba moito e de repente saca o de 2000 a 400 e algo, e dixen, ras. E non empezara, era o pre-Black Friday, o sea, nin era o... E a diferencia entre o pre-Black Friday e o precio de Domingo Friday, que mañana es el lunes tal, 20 euros gastei a maiores. O sea que por 20 pavos... Bueno, pero claro, tens que ter a constancia e ir... Mira, que claro, sí, pero que eu cando quero algo fago un seguimiento, se tuvera pasta, decía lo que valga, pan, pero como non tes... Xa. Vas facendo o seguimiento e cando entra no teu baremo... Eu é que non compro nada, pero porque nada necesito. Dito isto... Está visto que é máis rico que menos precisa. Vou mir como un budista ao medio do monte, pero literalmente que non preciso nada. O sea, nada de nada. No, a ver, o que pasa que é eso. O sea, penso, quero decir, nada material ahora mismo. Por eso non lle saco ningún beneficio, nin o Black Friday, nin o Lunes Monday, nin o Martes Tuesday. O sea que nada. Enredada non gastamos un peso. No, enredada gastamos un peso. No local. No, en nada. O meu monólogo creouse con unha libreta, con un bolígrafo. Temos visita. Con moitas ideas, unha visita moi agradable. Hola, que tal? E mirei, moi considerada a visita que xa marchou. Un bolígrafo, un papel
é o que se necesita facer un monólogo, Xa. ideas, Ideas. unha caixa bella de Ainda gaseosa, que sea unha caixa unha caixa bella de gaseosa, Pa que? é o meu taburete, ti xa viñeche ver o espectáculo, xa o sabes, é un micro con altavoz pequeniño que tiña, herdado da miña familia, e con eso estuve en anos. Ahora sí que xa, mentres Ahora ti hai estamos aquí outra falando, infraestructura. hai un técnico montando pois Hai unha unha infraestructura infraestructura. para min, para chegar eu ali como unha señorita e facer só o meu traballo. Pero... Me alegro moito. Gracias. Me alegro moito de Pero que... bueno, eso foi tamén por reinvertir o sí, beneficio do traballo. é que a ver un pouco noso que É porque pretendemos apostaron eso. por min, sempre teño que dicilo, que sempre digo, pero Cultura Activa, a miña distribuidora, que apostou por min e por ahora, pois Por espero... moitas culturas activas. Por moitas culturas de verdad, activas. fai falta xente que nos apoie, sí que hai boas distribuidoras neste país e hai... E creo que seguramente tamén están esperando xente que lles presente proxectos interesantes para poder E aportando apoialos. tamén polo idioma. Non solo... Bueno, que por exemplo na cooperativa na que eu traballo é requisito imprescindible. Claro. Eso e despois certo tipo de conductas sociais ou sí que se escollese tamén un perfil humano, non só un perfil profesional. E sí que, bueno, vamos da man a distribuidora na que eu traballo, formamos parte tamén de Payasos en Rebeldía, que é unha... Coñezo. Vale, pois é unha cooperativa, unha ONG benéfica que leva facendo labores en moitos países, un deles en Peter Palestina Punk e outra durante xente. moitos anos. Eu creo que Peter Orr xa non está con nós, pero bueno, sempre moitos artistas colaboran nesta iniciativa. Estaba Iván, creo, tamén, non? Sí, Iván en Prado é o que está por aí polo mundo por repartindo os fondos do que sacamos, e tamén parte do noso traballo, todas as galas que facemos, pois van tanto para Chiapas como para Palestina como para calquer país. O sea, que se que sabedes, precise apoyade a nosa cultura. Levamos la risa e levamos... E se ainda por riba podemos levar cousas. Sí. E non só cando hai un terremoto, sino o resto do ano. É que o tema é que seguir traballando o resto do ano. Facemos unha gala da paz anual, moitas galas moi solidarias onde moitos artistas do país pois de xeito solidario colaboran simplemente pois para recaudar fondos para colaborar. E tamén é un requisito imprescindible, entón gústame estar rodeada de xente que además de que apoiar a cultura, pois que teña unha humanidade tan grande. Un fondo humano, non? Pois sí, porque se bota moito de menos. É que normalmente no tema das redes esa é outra cousa. É un mundo moi frívolo. Sí. Non me gusta nada eso, sabes? Entonces, a frivolidade. Claro. Entonces eu por eso son máis deste tipo de conexións. De cercanía. E que pasa? Que moitas veces non temos ese tempo. Xa, de feito, nós levamos para facer isto mismo varios pero... intentos, non? Sí. Cando pero cadra, pero bueno, habendo vontade por ambas partes, pódense facer as cousas. Eu creo que o importante é que ahora mesmo a xente o está vendo e que se pode bueno, opinar de que si eu ou ti estamos no correcto ou non, apoialo, abrir unha porta ao debate, non? Un pouco de... Sí, que, por exemplo, é algo que se está perdendo moito. Poder conversar con xente que o mellor ti máis eu nunca nos sentaríamos a falar aquí, ou ao mellor temos moitas ideas diferentes en moitas cousas, e poder estar aquí compartindo, tomando un café, falando de 1000 cousas diferentes, é algo que pa min que se bota moito de menos, e que se perde, non temos tempo a sentarnos a tomar algo con calma con xente, solo falamos con xente que opina o mismo que a nós, que pensa como a nós, que nos vai decir en todo o que pensamos. Cada vez nos rodeamos de xente que nos está dando máis a palmada e rechazamos a xente... non me hables dese tema, que tal, entendes? Bueno, sempre cando, lóxicamente, cunhas liñas de respeto básico de dereitos humanos, non? Pero dando eso por sentado, eu non me sentaría a tomar algo con unha persona que non respeta. Que é un varas aí está e non sabe, non. Non, claro, home, o que ideolóxicamente, pois ti defendes algo que non respeta. Pero que ti, nunha conversación, poidas falar de 1000 movidas e eu creo que enriquece máis. É productivo, sí. Que a persona que está conversando contigo opine diferente. É que se te está dicindo, sí, home, está moi ben para levantar o ego, que tamén é algo que lle gusta moito a xente, eu creo que cada vez temos máis ego e menos do resto. De feito, eu falaba, non me acordo exactamente con quen foi, creo que foi con, non sei se conoces, que Carlos, que fixo como Choconto, era como un noticiero que, bueno, é quen nos está facendo os guións para as 2 en punto, non? Entonces, de que hasta que punto o tema este era ego. Porque, claro, se supón que cobramos pouco ou nada e nos cuesta vivir desto, non? Entonces, hasta que punto eso o enchíamos con ego. E, a ver, eu é que tardei moito en salir,
Turbegal empezou no 2011, Sí. pero eu hasta o 2016, cando empezamos co Sacho, eu casi era desconocido. Entonces non é realmente por eso. A min na rede pode encher unha parte de ego o feito de que te fai sentir ben saber que estás facendo algo positivo. É dicir, e despois que tamén me servira para superar un mal momento personal que ti sabes que vivín e que o filtrei, nunca Sí. o falei publicamente, pero fixen vídeos para estar entretenida, para levar mellor eu tamén as miñas mochilas e as miñas cousas, e cando a xente che escribe para decir, jolín, pois que sacasme unha risa todos os días ou eso, pois claro que che alimenta un pouco o espírito, e sobre todo que tamén che dá ganas a seguilo facendo. Pero, Pero hai a diferencia un realmente pouco entre tampouco é para que te que estén faz o que a ti te palmeando. apetece. Sí, a verdade é que sí, O sea, non, eu fago, Bueno, evidentemente, sí que- se hai ese segunda parte de que lle gusta a xente, Home, no, claro, perfecto, e- pero eu realmente o fago como e me gusta e porque, a ver, eu procuro non copiar cousas que fan outros. De feito, iso é moi os podcasts, importante, porque- non me dirás ti os podcasts que había na pandemia. Sí. Cando É que empecé había eu? Más Más podcast que a xente. sabes? Había máis podcast que a xente. O sea, creo que tedes que empezar a facer podcast, non se está facendo ningún. Madre mía, sí. E, a ver, eso, o que pretendo eu é unha charla, aproveitar isto para conversar, ir a tomar esa birra con... Claro. Entendes? Agora que llevamos as 4:30 vamos tomar unha cerveza porque, bueno, porque son as 4:30. Hai nas, de feito hai unhas cervezas artesanais que aínda non biche. Teño que ir a actuar e hai que ser profesional, que ese mito de la cerveza e el stand-up, cando facía bares e que eu movía para que non me... bebía cerveza para que non me temblaran as canillas, Feito, pero ahora... Champi, sempre, e me parecía moi correcto, sempre andaba cunha agua na man. Sí, para que quedara claro que cando Sempre andaba traballaba con agua bebía na auga, man. ¿no? E me parece, porque ti, claro, ti pensa que eu ando nas festas. Xa, claro. Claro, os que facedes bolos, sí, claro. O sea, bolos... Eu ando nas festas, sí. claro. Eu non fago outra cousa que ir de peneque en peneque, sabes? sí. Entonces, Bueno, eu cando me libero e tomo a cervexa e tal, é unha vez que acabo o meu traballo. xa. Antes, raramente. Pero é que eu bueno, casi pode nin pasar, pero incluso, non- sabes? Eu casi nin incluso, a ver, todo depende con quen Home, xa, e bueno, en que claro. momento... Bueno, pero é por eso de, bueno, está o traballo feito, momento liberador, ahora Xa. desconecto un pouco, intento disfrutar un pouco de que estamos nun evento, no? Pero que eu hai veces que non estou traballando. Xa te entendo. E, sin embargo, o perfil é o mesmo. Xa, claro. Sabes? Sí. Entonces, eu non traballo diferente este cobrando ou non. Eu fajo o mesmo que faría cobrando que sin cobrar. Entonces, Bueno, pero- vas a axudar a un colega, a uns colegas, a unha asociación ou o que sea, e eu a miña maneira de funcionar é o mesmo. Que pasa? Que depende quen este, depende con tal, algún que outro licor café rueda. Pero hasta ni me gusta moito. Xa, Entonces, No, eu vou rematar o traballo, pero sí que é certo que era algo que me imaginaba ahora que me dedico, porque, bueno, o meu medio de vida non son as redes sociais, son as escénicas, e ahora que me dedico a eso, sí que pensaba, decía, buah, cando comparta camerino con outros artistas, claro, te imaginabas ter un auditorio de teatro, buah, eses camerinos, tal, iso ten que ser un festón, aí a xente pasa o bomba, e basicamente son personas falando solas, girando en redondo, con su frutita, su auga, e como moito unhas galletas, sabes? Non hai tanta festividade, e despois que tamén, bueno, alá cada un, pero a min pareceme por unha cuestión de respeto tamén ao público, Evidentemente. traballas ca mente, traballas ca palabra, e tens que estar o máis lúcido posible. De feito, agora estou contigo, puxen un horario de chegada previo por concentración, ubicarme, e, bueno, por un pouco de respeto á xente que te ven ver e que che paga, jolín, porque senón... Pero xa non é porque A che ti pague. é- Xa non é porque che pague. Jo, pero bueno, tamén... É porque tes ti, que dar ao fin e mellor ao de ti. cabo, Home, bueno, claro. tes que facelo, sabes, Sí, no, o sea... pero por respeto á xente é para unha mesma, porque eso pasa con todo. Igual que cando che preguntan por que faço contido en galego, bueno, pois por unha alineación comigo mesma, porque pois por respeto propio e, por suposto, profesional á xente. Sí. Algo así que surja, que vexas que che apetece algunha desas túas de non debedes facer así porque... Non estou agora en modo crear contido, a verdad? No, xuraría se houber aquí unha baraxa. Ahora o seguinte vídeo que vou facer, que cando vexades isto xa vai estar publicado, eu estou moi frustrada que a xente que propón xogar a xogos de mesa despois non presta atención.
Eu son unha Iso non persona moi presta competitiva. A min encanta un xogo de mesa de sobremesa. Xogar- Eu ahora aquí estaría contigo cunha baraxa. Pero eso sí, Pois, se estás comigo a espera, baraxa... chamamos a produción. Se estás comigo a baraxa, estás comigo... A min depois non te me E a levantes que? buscar un café... E a que? O chinchón, abres, dame igual, pero estás A escoba. A mí non te me andes trampullando, ahora paro a falar con esto, porque non, céntrateme no xogo. porque- Avisaras, me cago en diola, que Non teño botábamos tempo. unha No, que me quento, unha partida entre charla e charla, botábamos a partida. No, porque me quento, pero a min hai xente que non xoga formal, comigo non vale. Ou estás na taberna xogando, está o que che ven aquí meter baza. Pero colle ti a baraxa, séntate ti a xogar, deixa de Senta, estar aí é moi fácil quentando a orella. Desde fora me se moi ben o xogo, Claro, colle ti a- xoga mirando as ti, cartas de xoga todos, gana ti, non te calquera. jode, claro, Xoga ti, DJ. xoga ti. Séntate aquí. Ten o xogo descoberto, así tamén o xogo eu. Non me la esperaba No, esta, no. Si non había unha baraxa aquí, a partir de No, ahora, vou a fer. partir de ahora vou ter unha baraxa aí sempre. É que mira, é un novo concepto de podcast, que como non hai ningún, con baraxas, ao mellor ainda non saleu ningún. Pues Con mira. caravanas e baraxas, e botades aquí unha brisca mentres contades un conto. Eu espero volver e botar unha brisca mentres contamos un Brisca, teño que recuperar porque eu conto. O tute de dous. Non creo sabes que como é o tute de creo, dous? son de O da escoba. brisca e o da mueca. Eu creo que son de escoba. E brisca creo que sei xojar, pero preguntarei Eu son aquí á produción que aí lle dan duro. Eu son taberneira, ao tute é xogo Taberneira de... no jorobe a maior. A ver, non che vou dicir. Miña avó era Pero mellor, ti sabes a de trofeos, e sendo unha muller, é bella, que no seu momento era difícil, porque ela... Non te deixaban, non te No, valoraban. eran os homes, ela salía para fora do mostrador, poñías a xogar, Pois Esther tamén lle mete cando na. co asco mío o tres petaba así, non sei que dicías, non sei que dos collós, en plan, nada aí. E apréndese moito na taberna Sí, vendo. a ver, no jorobe xógase moito a escoba, eu por meu pai, que meu pai Sí. acababa de comer, iba. Eu nunca fun así. E teño Son os ido con barrendores, el. no jorobe. Eu teño ido con el así algunha vez, pero non me molaba. E xogaba moito isto, que non sei cal é, a que é 40, 20 e... O tute? Canta 40, arrastra. A mí se non me mola. Oh, pois tes que asistir. Non Eso, me méteche mola. un repaso turbegal. Claro que me metes un repaso que non sei. Tens que aprender. Ponte con Vai, sí, producción aí, tiqui. A próxima vez que nos xuntemos aquí, Pero mira, vouche meter un repaso. no, ao tute non, porque estou, aínda que aprenda, vou estar en total desventaxe. Pero, no, joder, tens que aprender. Eu, bueno, Pero unha cousa era 37 aprender. anos de... A ver, xogamos a escoba, que ao mellor aínda... Bueno, sumar hasta 15 ainda me acordo. Ves? Sí, vale. É fácil, pois que non damos... É o velo, é a... No. Claro. Os Ir ouros, contando o as velo, cartas, o que vai fora, o que non. Hostia, Bueno. manqueime no nudillo aí que tanto arrastre. Canteime, que cántome. Hostia, Moi buena. arrastrei aí con contundencia. Ganou Turbegal a primeira partida sin saber xogar, porque el marcha cos 20 dedos para casa e eu tres xos deixo aquí no plató. Cago en Dios. Ora vou agarrar o micrófono ca esquerda, vou ter que poñer aquí no entreteto. Vou ir a ver, así que... A ver... Ai, eso sí que ten mérito, porque sería a segunda, a terceira vez que me ves. Sí. A terceira, Bueno, co pero mismo non, espectáculo. Tes que non vir ver pasa de novo. nada. Bueno, gracias. Pásalo trance incluso. Non pasa nada, o sea, Sabes por o que ejemplo, vas ver. Sabes o que vas ver, sabes o que vou e decir. aparte é o que che digo, captas pareceu? captas diferentes Vouche preguntar eu a ti, recomendarías a xente enredada ou non? Non No. é porque esteu aquí. No, porque Bueno, hai un espectáculo pues, máis, foi un no? placer. Hai un espectáculo novo que gana máis cartas, porque lle vou a recomendar o vello. Marcha, foi un placer. Xa vos lo dixen, que isto era todo unha... A ver, digamos que pos que te conocemos moito, Gustouche. está na túa línea. Entonces, digamos que alguén que nunca veu redes Non túas, sei mellor que... sabes de alguén que dous o caso? De que? De alguén que non te conocera en A redes maior parte, e Sí, de feito eu pregunto, non en todos os bolos, pero en auditorio suelo preguntar. E o remate, cando a xente ven sacar fotos, xa me conocías de redes? Non, moita xente non, igual. Eu creo que a veces da xente que me ven ver, que me conoce de redes, ao mellor un 10%, non máis, E Claro, levan unha pero- bueno, ao mellor outro conoce que te de radio, outro da tele, cada un dun medio, claro. Pero os que non te conocen de nada, Ou van por oídas, porque esta rapaza vin tal. No, ven, de feito, funciona moi ben. e os que te conocen moito, que che din? O mesmo que che No. dixo eu, que non te sorprende demasiado. No, pois ao contrario, que mellor en directo que na rede. Sí, evidentemente, Porque é outro tono, claro, home, outro- transmites, pero me refiero que claro, xa te conocemos moito.
Entonces, claro, aínda que haya... Por eso a mí non me gusta que me veña a ver xente conocida. Non digo do teu, aos meus pais, por exemplo, o primeiro bolo deste espectáculo novo, pedindes que non viñeran, por favor. En plan, non veñades, por favor, porque eles non me van ver a min como artista, van me ver a min como a súa filla ou como tal. E respetaron, pero as miñas amigas non respetaron e viñeron igual e dixeron que estaba mellor este segundo que o primeiro. Home, Bueno, non está, porque este leva 1 e o outro leva 70. Pero o bueno, primeiro, por moi primeiro que sea, para min é leva o máis un especial. recorrido, unha maduración. Supoño que non se parecerá moito o primeiro día. En moitas cousas, non, porque foi no facendo. De feito, a xente te pensa que os monólogos facémolos nós, pero facémolos entre todos. Xa, non é a vos non traballades, vos empezades e... E se a xente se ríe, anotamos, e se a xente non se ríe, borramos, é un copia-pega continuo. Eso, os monólogos facémolos nós. É unha mentira Os que vamos todo. a ver. É un engaño. É igual que o Galicia por diante, fano público. Kiko sale a lo que sale. É que logo para que esperas que estemos ali, para que a xente traballe por nós. De feito, eu marchei porque estaba chea de non facer nada. Pois eso, que lle ves ao segundo que non lle que che faltou no primeiro. Ainda con todo que o primeiro evolucionou. Ti tes 2 fillas ou 2 fillos, non quero aquí falar da túa vida, pero ti tes máis dun... Tres. Bueno, queres a todas igual, pero cada unha ten as súas... Bueno, sempre... No, porque, jolín, ainda que sean fillos, supoño que terás máis feeling, non? Hai cousas nas que me... A ver, querer eu daba a vida, a min se me dis morres ti ou morre ela, eu non no dudo. Home, polo monólogo, Afinidade non con todas igual, Bueno, vale, pero... Quero dicir, ti tes 3 fillas, queres as 3, pero despois con cada unha tes un tipo de relación, a min pásame, eu hai cousas que me entendo mellor con miña nai que con meu pai, e meus pais nós somos 3, pasaralles o mismo, pero ahora de verdad, as 3 somos fillas e cada unha somos diferentes. Sí. Pois isto igual, a mí non me des elegir, eu non quero vir aquí comparar eso dos monólogos, son mis hijos, No, pero que aproveitastes coa experiencia, eso é outra. Que fixestes... A seguridade que empecé eu enredada non sabía nada de nada, o sea, eu salín ali temblando máis canillas con un ataque de risa que eu pensei que a xente xa se ría do ataque de risa que tiñan máis que do que estaba dicindo, que probablemente fora así. Eu agora empecé o segundo, É que o meu problema é que eu cando vi... Salín con seguridade ao escenario. Xa. Salín con seguridade, porque digo, se o fixen 70 veces, pero bueno, diferencias moitas, porque o primeiro me refiero monólogo... en creación do monólogo... Non, xa nada que ver. Hashtag é un... Hashtag Happy Holidays é un monólogo teatralizado. Pasan moitas cousas en escena, hai moito xogo de luces, hai moita intervención dos técnicos. Impro? No, impro ten máis enredada, probablemente. É que depende, decir, hai veces que o público dá e veces que o público non dá. No, ten moito máis clown, moito máis acting, hai moitos máis elementos, hai como 4 ou 5 bloques diferenciados. Entón, acaba unha escena, empeza outra. O que sí que me gustou, por ahora só fixe unha vez, que cando remata cada bloque queda claro, a xente rompe aí nese momento, entón cerramos un bloque, empezamos outro, cambio de vestuario. O sea, vou cambiando de vestuario, vou cambiando de escena e que fixeno todo eu, que non é para que me aplaudan, pero que se non tuvera experiencia previa non podería montar algo así eu sola. De feito, a ver, eu cambiando un pouco de artes escénicas, en que está todo no mismo, sí. Hai moita xente, é que eu me parece increíble e non sei cantos casos pode haber, xente como Mondra que está super preparada, que se lanza e parece que leva toda a vida. Que Martín é un crack, parece que naceu nas tábuas, é a verdad. Entonces, hai máis casos. Pero o mellor, o sea, Dios mío, non sei Martín como se sinte, pero o mellor, Joli tamén terá a súa mochila, a súa seguridade, a súa cousa, e son seguridades que ti mostras no escenario porque, jolín, porque é o teu traballo e porque tes cousas que decir. Sí, pero antes entrabas con outra xente facendo cousas de outro, facendo... Sabe, sí, enténdote. Eu creo que está habendo un nivel e me alegro un montón, e sobre todo porque van implícitos co idioma. Sí. Moitos destes proxectos desta xente xoven, porque xa non somos tan xóvenes, sobre todo eu, xa non somos tan xóvenes. Eu tamén son bastante maior para a época na que me está tocando. Pero me encanta, non de redes.
de todos os aspectos. A nivel cultural, a nivel cultural. E Hai que vai hai moi implícito a cultura e o noso idioma. Sí, eu creo que estamos vivindo un Está... momento musical e cultural en Galicia impresionante. Hai unha calidade hostia, perdón, eu síntome moi contenta, moi satisfeita de compartir época con toda esta xente. O sea, eu se chego a vivir anos e o día de mañá mire para atrás, decir, jolín, vivín ese momento de efervescencia. Estuve aí. Sí, formei parte dese momento de creación que eu creo que non se lembra algo así dende o momento da musical da xira Xabarín. O sea, creo que non se recorda unha cousa así desde o Bravú ata agora. Pero é que facendo esa comparativa... O que me dá pena é que non vai da man da lingua como iba naquel momento, da rúa. Pero facendo esa comparativa, isto ten outras cousas que non ten aquelo, que aquelo solo era a tele, a xunta, os medios, tal. Isto está, ti como influencer, apoias eso, das visibilidade a eso. Antes non había eso. Entonces, estamos todos formando ese... Eu síntome parte de Tanxugueiras, de tal e de cual, porque teño en certa madeira estado aí axudando a que todo ese carro fora tirando para diante. Entonces, eu creo que nos fan sentir máis partícipes desta nova fornada. Co cal, o que dicías ti, dentro duns anos dirás, non só estuven aí, sino participei, sabes? Bueno, referíame de participar... quero dicir, de coincidir en época temporal. Pero eu estaba che poñendo... Non é mérito, sino que eso para a historia, non para eles. Nos axudamos que ese momento... Está Casandra, está Tanxugueiras, eu creo que non che chegan as dúas mans. Mondra, están Rapans, están, Camaño Meixeiras, Baiuca... Xosé Luis Romero e Liboia, a que empezou todo, que foi a miña mestra ou as miñas dúas mestras, estou super orgullosa, que naquele momento era como, prácticamente tomaba así por loca, era unha locura, Mercedes Peón, que foi a miña primeira mestra de baile tradicional e estou chea de orgullo, e agora, además de mestra tamén amiga, Ana, que está tocando con ela, Ana Fernández, e realmente foron as persoas que empezaron a facer isto de mesturar a tradición con novos ritmos, pero como non o facía ninguén, era como, fai no Mercedes Peón, e agora está rexurdindo dun xeito que é unha maravilla. A mí o que me dá mágoa ou que me gustaría que se refletira máis, porque naquele momento do Xabarín sí que decías, ti chegaba a certos medios, pero ti ibas ao cole e sentías orgullosa, sentías que os debuxos que ti vías, os teus referentes falaban o mismo que a ti. É preciso que agora pase o mismo, eu cando vou aos centros de ensino dar charlas de redes, precisamente falarlles de que non pensen que todo vai ser tan sinxelo e de como se crea e de como se empece, imos varias creadoras cando nos convocan a falar da nosa experiencia e ti preguntaslle a xente os asistentes, a rapazas e rapaces, casi ninguén, hai moitos centros de ensino nos que casi ninguén fala galego. A mí só me pasa unha zona de Bergantiños e por aí sí, pero é que despois hai zonas de Galiza onde ninguén fala galego. As máis urbanas, as máis de costa, por exemplo. Un amigo a un instituto, ninguén falaba galego, pero é que cero, Cero de solo non foi falta Vigo, sino foi o primeiro exemplo Redondela. Redondela ou ala, veña toda a familia ahora. Veña. Mentre non tiredes a cámara todo vai ben, Temos aquí 3 cabelos, non sei se salen en cámara. Creo que nos veñen poñer o temporizador, por certo. Bueno, non sei como vamos de tempo. Son as 5:03. Marchamos logo, non? Cando ti queiras, pero temos aínda un percorrido e temos que ir a traballar. Hola, Moca, dille hola a xente. Aí sei que... Marchamos. Moitas gracias por todo. Gracias que... Laika... Moitos éxitos, Laika, despídete moitos éxitos Nada, non se busca éxito, se busca excusa para poder estar tomando contigo un café ahora mismo. Pois que haxe moitos cafés, espero para o seguinte que haxe aquí a próxima unha braxa de cartas. Sí. Bueno, por nada. Nos despedimos. Moitas gracias, Leti. Moitas gracias a todos vos. Estaba aquí tan concentrada na conversa que prácticamente non mirei para vos. No, que non, isto está aquí como recurso histórico. Nada máis, todo isto se monta porque eu quero tomar un café con ela e non me fai caso. Entonces había que rachar a cuarta parede, non? Que se di no teatro. Bueno, talojiño. Que vaya ben.